E agora os nosos compañeiros van a ler un manifesto. Queremos ler este manifiesto en contra do maltrato animal, en na defensa do benestar e cuidados dos animais que nos rodean, formando parte como dos na vida do planeta. A primeira mensaxe é para a xente maltratadora de animais. Pedimos a esas persoas que recapaciten sobre o seu propio acto, pois os animais sofren. Está claro que a nós non nos gustaría que nos abandonasen ou nos maltratasen, verdade? Isto chamase empatía, poñerse no lugar do animal e pensar no que sente ao ser abandonado ou maltratado. Tamén queremos deixar unha mensaxe para todas as persoas que ven maltrato animal e non fan nada ao respecto, pois de non actuar teñen prácticamente a mesma responsabilidade que as persoas maltratadoras. Imaxina, por un momento, ser un animal abandonado na rúa, que todos fixen as súas miradas en ti, pero ninguén faga nada ao respecto. Por iso, queremos pedirlle ás persoas que ven maltrato animal que denuncien ante a Gardia Civil, a policía ou chamando ao 112. A terceira das mensaxes é para toda aquela xente que quere ter un animal e pensa en mercalo antes que adoptalo. Aínda así, queremos facer unha reflexión sobre isto. Actualmente, a lei xa limita a venda de animais a criadeiros especializados, pero aínda así, e de xeito tradicional, moitas mascotas mércanse para regalo en época de Nadal. E a gran maioría de mascotas acaban abandonadas ou unha protectora de animais, no mellor dos casos. Isto é inaceptable. É por iso que consideramos que adoptar é a alternativa a mercar. Adoptar a un animal é a mellor opción para as persoas que queren ter unha mascota. O noso argumento basease en que adoptar dalle un novo fogar ao animal antes abandonado. Para adoptar, a persoa ten que ser responsable e ter un compromiso co animal. Un animal necesita comida, auga, acceso a un veterinario, cariño e moitas cousas máis. Por iso, adoptar é unha decisión importante que se debe pensar ben, pero pensade que se adoptades un animal estaredes lle dando unha nova vida. A nosa última mensaxe é para as institucións gubernamentais. Non hai moito que se aprobou unha nova lei a favor do benestar animal. A pesar disto, o número de delitos non se reduciu. E diariamente seguimos vendo na prensa moitos casos de maltrato animal, especialmente animais domésticos. E por iso que demandamos a administración máis medios, máis vixilancia para loitar contra este problema que nos afecta a todas as persoas. Pois os animais son parte da nosa vida no planeta, igual que nós somos da súa. Moitas grazas.